A cidadanía de Pontevedra xa pode amosar o seu malestar e os desperfectos que atopen na cidade a través da web do Concello, un servizo que xa é coñecido por moitos veciños da Boa Vila. Oín falar del, pero non o vin, pero sí, pero oín falar del, oín nos medios de comunicación, sí. Sí, por suposto, que o conozo e me parece, como dice que o compañeiro, me parece moi interesante e o que espero que a ciudadanía en xeral faga uso del, porque a través dese medio podemos ao mellor arranxar moitas cousas o que se chaman e coñecen co nombre de pequenas cousas. E se preguntamos por queixas, os lombos, o estado das losetas e a seguridade cidadá son algunhas das reivindicacións que amosa a cidadanía na actualidade e que nos amosou esta mañá na rúa. Da rúa, o que máis me molesta son os saltos que hai todos aí pola policía para ir para Monte Porreiro, que padezco moito dos huesos e cando vou conducindo sufro moito. Dos lombos? Dos lombos, eso sí. Sí, que ás veces me enfado un poquito. Por exemplo, un día onde eu vivo, pois, mira, ahora xa solucionaron, pero había un bache ali que había un riesgo de que si viña un coche de frente igual podía, pero bueno, xa o solucionaron. Pero bueno, seguro que vai haber moitas máis, Sí, pois home, poder lavar un poquinho as fachadas que están un pouco abandonadas, a cidade está, non sei, tanto que miran moitas cousas, temos aí unha plaza da Ferrería con uns quioscos que parecen unhas chabolas. Esos quioscos nas demais cidades, eu vivo en Valladolid, en Palencia, por aí, son un pouco máis bonitos, sabes? E como iso, moitas cousas que hai alrededor. Hai moitas beirarrúas con losetas levantadas que fai concretamente un par de días unha amiga miña pois caiu, rompeu as gafas e levou un golpe importante e iso pois pasa en moitos sitios e é unha pena porque as brigadas andan por aí, e eu tiño dito, e efectivamente, pois parece que facemos un pouco, e é unha cousa importante ter esas cousas en cuenta. Hay muchas buenas y muchas por mejorar. Las de por mejorar, ¿cuál serían? Pues bastantes. La seguridad ciudadana, ¿Sí? por ejemplo. Para outros non hai moito que reclamar nunha cidade como Pontevedra. ¿El tiempo? No lo sé, no. En principio estoy bastante contento con Pontevedra. Yo estoy encantada en Pontevedra, si te digo la verdad. Pouco que reclamar de momento. Sí. Hombre, algún parking más, pero no es mi problema, porque como vivo cerca del centro... Pero quizáis, pois esa puntualización, simplemente. Sí, más. Algunhas das máis de 10 peticións trasladadas polos cidadáns a través deste servizo da páxina web xa estaban, segundo o Concello, na lista de tarefas a realizar na cidade. Os restos serán analizadas para ver se se poden asumir con cargo ao actual contrato de mantemento ou ben sería necesario acometer unha actuación específica ou de maior envergadura.